A emigración que nos vamos a topar hoxe é unha emigración do que é o normal en Galicia, do que aconteceu do cambio do rural hacia as cidades, non? Cando a economía, cando o campo xa non é o lugar de xestión e de supervivencia. Pero aquí se houve unha emigración anterior, a emigración de Habana, da que quedan pois pequenas constancias, especialmente nas escolas. Víamos fai un pouco a exposición de fotografía que hai aquí, pois os habaneros tamén colaboraban no rural, e tamén enviaban e axudaban. Esa é unha emigración moito anterior que a emigración da pobreza que houve na mitad do século XIX, e que esa pagouse, non? E síguese pagando. Pero máis que nada o que se vai xuntar hoxe aquí é xente que hoxe vive pois, en Ferrol, en Narón, que foron buscando a súa vida, os seus lugares, que foron marchando. É un pouco a iniciativa de Amparo, que os vai xuntando, un pouco de todos os veciños, pois daqui pois, nace un pouco esta xornada, este día que é interesante, e que é unha volta a raíces e a celebrar e volver ao lugar de nacemento. A idea xorde hai moitísimos anos, que tiña unha ilusión de ver aquela xente que non acostumabas a ver, no, que sentías falar dela sempre en anécdotas en contos, os máis vellos, pero non sabías realmente de quen che falaba, non? Entón sabías que por aí fora había moita xente. Esa era a idea, de intentar xuntar que houbera un día para eles. E de aí partiu. A idea de hai moitos anos, o traballo dende o mes de agosto. É o resultado un éxito, non? É o resultado un éxito. A pena foi porque o día non acompañara, que o tempo non acompañara, pero o resultado é un éxito. Loitamos por isto e conseguimos. A ver, aquí actualmente somos 330, 340 máis ou menos. Nós temos unha lista feita que foi a xente que convidamos de casi 900 persoas. Dentro desas 900, bueno, ian os de aquí e a xente que naceu aquí e se foi, e tamén xente que estivo aquí de paso, non? Calculamos que entre 300 e 400 persoas fora poden estarse. Xente que marchou principalmente ao polo industrial da costa, non? Narón e máis Ferrol. Sí, a maior parte dela e sobre todo a última xuventude, a última tanda está en Narón e Ferrol. En Narón, quizáis máis. Ben, queridos veciños e veciñas, achegámonos á celebración desta misa na que nós preparamos como festa, onde moitos somos os convidados. Fagamos deste momento un símbolo de unidade e paz, e lembrémolo cada día con afecto e cariño, cara á terra que nalgún intre da vida nos acolleu. Benvidos todos e todas que tivestes a sorte de ver medrar día a día a esta parroquia. Benvidos a todos e todas que a vida vos puxo un destino lonxe de nós, pero aínda así sempre soubestes volver. Benvidos a todos e todas que gozastes desta terra, aínda que fose dun xeito temporal. Grazas por non esquecernos. Queremos lembrar con este acto a toda aquela xente que xa non está entre nós, pero hoxe, máis que nunca, levámola no corazón. Eles son a nosa historia. Eles son os que nos ensinaron a amar esta terra. Eles son os que permitiron achegarnos a este altar. Como lembranza ao noso pasado, fagamos desta misa unha gran festa.
Xe mirando as vosas raíces, vades a pedir con Deus e coa Igrexa. E vamos a pedir, e vades a pedir de maneira especial, por moitas necesidades, por moitas xentes, por moitas impedanzas que levades no fondo do corazón. Invito-vos a que neste momento pidamos e oremos a Deus. Por todos os veciños, veciñas e veciñas que un día nos legaron as nosas festas, tradicións, lembranzas e bons momentos, para que sintan dende onde hoxe estén o noso máis forte agradecemento, oremos o Señor. Señor, escoita a nosa oración. Os veciños máis novos e os nosos pequenos, para que festexen con ilusión e ledicia este día, para que sigan a construir unha Santa Mariña en paz e armonía. Oremos o Señor. Señor, escoita a nosa oración. Por todos os nosos maiores, para que se sintan nenos, para que coidemos deles con todo o noso cariño e para que vivan anos de benestar a carón noso. Oremos o Señor. Señor, escoita a nosa oración. Para que sempre teñamos un traballo para que guiarmos con dignidade os nosos dieiros. Oremos o Señor. Señor, escoita a nosa oración. Polas comisións de festas, de actividades e máis cousas que lle dan vida á nosa parroquia e co seu traballo calado fan deste lugar un sitio con vida. Oremos o Señor. Señor, escoita a nosa oración. Ofrecemos un libro cargado de historia, como símbolo de todo aquilo que levamos aprendido deles. Fai a ofrenda Carmen González. Vamos a quitar para ver. A ver. Se abrimos isto, pasamos páxinas, vamos a descubrir que aquí pon Santa Mariña del Monte, año 1912. Son as notas dun mestre, de alguén que un día deu clase aos pequenos neste pueblo. En nome dos nosos nenos, dese futuro aínda por chegar o noso futuro, ofrecemos unha árbore que perdurará co tempo no adro da Igrexa, como símbolo de crecemento e fermosura. En nome de todos os homes e mulleres, para os que non houbo máis terra que a que os viu nacer, ofrecemos unha foto dunha festa que pode semellar á de hoxe, como símbolo de benvida. Fai a ofrenda en nome de todos eles Pilar Tuimil. Vaise parecer moito ao ramo que vades ver despois na festa. Parecese moito, moito. En nome de todas as unións celebradas nesta parroquia, ofrecemos unhas arras como símbolo de convivencia e futuro para a aldea. Fai a ofrenda en nome do matrimonio máis lonxevo da parroquia, Jesús González e Balbina Cibreiro, o seu bisneto Rubén. Nese matrimonio apareceron polo arquivo algunhas cousas, non? Hai 65 anos cumprironse o 16 de febreiro que contraeron matrimonio. Eran, temos por aquí, a ver se non me perdo, Balbina Cebreiro López, non? E despois, penso que casou con Francisco Penavarrio, non, que era o cura. Con Jesús González Cebreiro. Con Jesús González Cebreiro. Hai 65 anos, nada máis e nada menos, que o que se chama sempre as bodas de diamante, aquí as temos. E xunto a iso hai un papel que eu quero que conserven eles, que é do xulgado. É o papel no que no xulgado lles permitiron casarse naquela fecha. O xulgado tramitaba un papel. Pois este papel, vaya por Dios, conservábase entre os papeles que están no medio dos libros da parroquia. Pois vamos facer tamén chegar o permiso do xulgado, para que vexan que están casados con todas, non? Despois de 65 anos non lles protesta. Vámonos felicitar, aínda que hoxe non puideran estar, pero vámonos felicitar con forte aplauso dende aquí. Un nome pouco hermoso para quen non o sabe apreciar. Por patroa unha muller ten, con espada e palma na man,
que de lonxe veunos ver. E ante aquel fermoso lugar díxolle ben alto adeus. A este punto do mapa a miña figura de honrar. Santa Mariña do Monte se chama aquel fermoso lugar. Estou no cabo do mundo, estou no fondo do mar, levo auga aos camiños, son tamén manancial. Levo auga aos camiños, son tamén manancial. Mariña teño por nome, espada e palma na man. De lonxe vim vos a vere, e en terra fermosa me quixen quedar. Mariña teño por nome, espada e palma na man. De lonxe vim vos a vere, e en terra fermosa me quixen quedar. Serei na vida a fonte, serei a luz do fogar, veño de atopar ai alma, no voso namorar. Veño de atopar ai alma, no voso namorar. Mariña teño por nome, espada e palma na man. De lonxe vim vos a vere, e en terra fermosa me quixen quedar. Mariña teño por nome,
que sentimos é sempre aquelas cousas que hoxe che fan saber como que temos máis comodidades na parroquia, entendemos que é verdade, non? En todos os contos e a comparación que che fan cando ían ao médico, como eran as escolas daquela, ver o local social hoxe, velo daquela, o vecindario en sí, non? Que, claro, hoxe tamén tes todo tipo de comunicacións, e hoxe temos a sorte, pois, de entrar en Santa María do Monte de calquer punto e estamos preto de todo, non? Entón, eses contos do doado que temos a vida agora e que complicado tiñan eles, pero tamén queda aquela parte que che contan que o ben que o pasaban, é dicir, dentro do sacrificio que tiñan que facer, o ben que o pasaban, non? Que agora paraste a pensar, cada un vive a etapa que lle toca, non? É dubidoso que hoxe quizáis se pase mellor que daquela. Posiblemente non. Había máis unión antes. Unha unión que se ve reflectida de algún xeito neste panel fotográfico que tedes aquí, non? Moito traballo. Sí, bueno, o traballo das fotos foi moito, a verdade que sí, pero bueno, a xente portouse ben con nós, a verdade que así que se empezou a saber que íamos poñer isto, a xente facíanos a chegar fotos, pero se te fixas, efectivamente, é dicir, hai fotos, e iso que non están expostas todas, pero hai fotos de moita pandilla, non? De pandillas moi grandes que agora non atopamos. Aplauso, non? Non, ahora non será desesperado. Tienes que volvermos para atrás, non podes tocar o escenario. Normalmente, cando empezas os espectáculos, a xente aplaude moi fuerte, se fue unha auténtica atrapallada. Normalmente, cando empezas os espectáculos, a xente grita bravo. No, ahora non. Normalmente, cando empezas os espectáculos, as mulleres se manifiestan e gritan tío bueno, cachondo e todas as cosas. Entón, para non perder os costumes, volvo a salir ao escenario e a ver se son un pouco benévolos comigo, vale? Joder, vaya mierda de público. Señoras e señores, con todos vostedes, o Mago Teto. ¡Ole! ¡Qué pelotas son de claro! Vale, niño. A medida que metemos palo blanco, se empieza a transformar nun pañuelo azul. Metemos
máis pano blanco na miña man esquerda e transforma máis e máis nun pañuelo con cor azul. Metemos na última puntita do interior da miña man esquerda e se transforma prácticamente nun pañuelo de color azul. Metemos todo o pano e se transforma nun pano completamente azul. E onte en Campán os aplaudido. Ai, aquí tamén, bueno. E para... Como eras? Que pasou, Marino? Sí. La corriente o qué? Marino, xa anduechere! Que pasa? Que pasa? O qué? Pero que pasou? Que me sente eu. Marino, sí. Pero Marino, é unha silla. No, non pasa nada, Marino, senta. ¡Epa! Sí, sí. Ponte cómodo que non é un váter do bar cazadores. Outra vez? Bueno, ponte de pé porque... Chegou a hora. Chisma normal, Flor. Sabes por que chamo chisma? No, porque en Galicia, que non sabemos como se chama, chamamos chisma couso como cuadre. Cordas normales, Marino. Pasa por outro labón máis próximo a miña muñeca. Xa chega, Flor. Vou contar hasta 3 e vou tratar de soltarme. Se consigo soltarme o meu nome é Mago Tejo. 1, 2. Neno, tranquilo que me darei soltado. Joder, apretaste de carallo, E tú tamén, non te quedas que me filletes un nudo bastante grande. Mira, vaya mal, Castillo. Sabes máis importante? Mira para lá. Vale, todo tendo problemas e todo vamos a facer en plan torero. Vale, vamos alá. Cuando digas xa, non antes, vale? Preparados, listos, xa, unha, voy a parar dos e media, 3 menos 4. No, que tenés que volver a contar. Solta, Marino, que non me dou soltado nin de coña. Solta o pañuelo. Hostia. Sortear un porco. A ver, o número 3730, 3730. E que quede claro que todo o que se sortea hoxe aquí queda na parroquia. Para Pepe. Para mi padre. Pepe, pero o porco defectuoso. Mellor, vale. O 3601, 3601. A ver. Bueno, Manolo, imos comer 3. Vale. Bueno, non é de Manolo, é de Esther da Fraga. Bueno, pois agora vou a Esther. Un aplauso para ela, ainda que non este presente. E vaise comer a Manolo. Só come o vello. Non, o meu. O 3631. 3631. Se todo queda na casa. Con Mari de Marino, con Mari. Bueno, pois ides as dúas. Bueno, pois agora boa. Un aplauso para Rosa e Mari, que se van cear a Tino. Pero este ramo que vedes aquí detrás era típico na zona de abaixo, no río arriba non sei que pasaba. Entonces o ramo levaba roscós, polo que temos entendido, dependendo do pudiente que fora a casa que o ofrecía. Ese ramo subastábase pola festa do 15 de agosto, saía a subasta na función. E os cartos que se recadaban ían para o cura, para a igrexa. Nós dixemos, o noso cura é pequeniño, come pouco, non o subastamos, sorteámolo, para que coman, pois polo menos a quen lle toca malos veciños. A ver.
O número 3725. 3725. 3725. Sí, señor, 3725. Bueno, José, enhoraboa. Antes de irte, levas todos os matoste. Vale. Un aplauso para José. E agora imos sortear esta caixa que hai aquí detrás. Esta caixa é feita con todo o noso cariño. O can, sorteamos o can. Imos sortear esta caixa. Foi feita con todo o noso cariño e somos fiéis ao noso estilo, vale? Pero é produto da terra. O 3702. 3702. Es de Alba, que me lo dio ahora mismo, pero yo por aquí. Matriculada, ¿eh? Sí, señor. Bueno, enhoraboa. Quiero que sepas que nunca pude, solo un momento olvidarte de ti, que aunque sabía que era imposible, que me prohibían pensar así. Y ahora que has vuelto, ahora me encuentro, que tu mirada me sigue igual. Quieres decirme y yo lo entiendo, lo que en palabras no me dirás. Si está prohibido, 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 prohibido que hablen nuestros corazones. No hay quien prohíba mirarte y que entiendas lo que sin hablar te quieres que sepa. Si está prohibido, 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 prohibido porque lo quieren los hombres, aunque tu dueño celoso te guarde. Piensas en mí mientras que eres tu amante. Quiero que sepas que nunca pude, solo un momento olvidarte de ti, que aunque sabía que era imposible, pensar así. Y ahora